Hola. Hola. Hola, que tal? Podemos empezar? Sí. Ola, bos días, benvidos e benvidas a un novo episodio das Ondas do Cruceiro. Hoxe temos a unha invitada moi especial, Zaira, unha cantareira. Xa que este ano o Día das Letras Galegas está dedicado ás cantareiras, queríamos saber máis sobre o seu traballo, porque representa a cultura galega. Moitas grazas por vir, Zaira, esperemos que pases un bo rato. Gracias a vos. Cantos anos levas sendo cantareira? Pois levo dende os 3 anos, así que 36 anos sendo cantareira. Con cantos anos comenzaches? Con 3. 3 cumplía 4 ese mes. Sempre quixeche ser cantareira? Sí, teño referentes na familia que falei o máis alto el. Bueno, todos, fala de algo. Teño referentes na familia que xa estaban metidos no mundo do folclore, entón eu sempre quixen tocar como a elas. Por que comenzaches a ser cantareira? Pois un pouco por eso, a miña madriña era profe tamén de pandeireta e levaba anos cantando e a miña prima tamén bailaba e cantaba e entón gustábame e quixen seguir o seu camiño. Cantas dende que eras pequena? Sí, xa antes de apuntarme a clase xa cantaba na casa con elas, coa miña madriña. Tocas a pandeireta? Toco, sí. Canto tempo levas tocando a pandeireta? 36 anos ou incluso algún máis, porque xa tocaba na casa tamén antes de ir a clases. Quen che ensinou? Pois tiven varias mestras. O primeiro mestre que tiven foi Santiago Caneiro e despois a súa irmá Rosi, tamén, a miña madriña e o último profe que tive chamase Belén Mato. O que pasa que tamén son autodidacta porque aparte de ir a clases, pois teño moita curiosidade polos instrumentos e tamén vou facendo cousas na casa. Fixeches clases de canto? Sí, as clases que temos ali no Padrón de Cultura, que é onde vou eu a clase, en Narón, as clases de pandeireta sempre van acompañadas de canto tamén, e ademais fixen algún curso así por fora. Máis específico de canto fixen un con unha profe de jazz, pero foi só unha xornada, un día. Fuches a alguna escola de ballet tradicional? Sí, pertenezco ás escolas do Padrón de Cultura, levo de Narón, levo bailando ali dende os 3 anos e empezas no que lle chaman as escolas e a partir de aí hai unha selección da xente que mellor baila, que máis compromiso ten e que mellor toca a pandeireta e canta e pasan ao que se chama o Grupo Alxibeira, que é no que estou actualmente. Alguén máis da túa familia foi cantareira? Sí, a miña madriña, a miña prima, miña nai agora cantareira tamén, empezou de maior, a miña avoa decía que de pequena, inda que non iba a clase, tocaba e cantaba tamén e agora a miña muller tamén é pandeireteira. Quen foi a túa referente para ser cantareira? Seguramente a miña madriña. Cando empezou a túa afición polo folclore? Pois eu penso que dende que nacín sempre tiven ese gusto pola música tradicional, por bailar, polos instrumentos e por todo. As cantigas que cantas son moi difíciles? Hai de todo, as hai moi fáciles e as hai moi complicadas, sobre todo de melodía. Que tipos de canción cantas? Pois fago canto tradicional, que eso incluye o típico, máis típico do noso país é a muñeira, pero tamén cantamos jotas, cantamos mazurcas, rumbas, pasodobles, vals, e así. Hai cantos a capela que non teñen un ritmo estipulado, que se chaman ailalás, e moitas cousas. Cal é a túa canción favorita? Do mundo tradicional, das populares, vale. Pois seguramente podría decir que a muñeira de Imende, porque, Imende é un lugar de Carballo e a muñeira dese sitio é unha muñeira que levo cantando e bailando dende que era moi pequena e entón teño especial, é moi especial para min, vamos. Inventaches alguna cántica dende cero?
Sí, inventei varias cantigas, sí, moitas veces, igual co ritmo das canciones que xa sabemos das aulas, pois lle poñíamos letras diferentes, pois para algún evento especial ou algo así, e sobre todo no entroido, para que se crean letras, estive moitos anos nunha comparsa, e senón para facer ruadas, que lle chamaban antes cando iban no entroido e tal, entón creamos letras para un pouco meternos coa xente, cos veciños e demais, e así. E despois inventar cantando a veces tamén moito, porque non te acordas das letras e che sale así calquera cousa. Cal foi a primeira cantiga que aprendiches? Seguramente unha nana que me cantaba a miña avoa cando me poñía a dormir, que ademais é unha nana que só escoitei na miña familia, e resulta que hai anos escoitei hai unhos anos en Piornedo, na montaña de Lugo, a unha señora cantando ali que tamén a cantaba, e resulta que era un canto tradicional que xa lle cantaba ela tamén a súa avoa, e esa foi unha das primeiras cantigas que cantei. Cantas cantigas sabes? Non podría contalas, moitísimas. Teño unha carpeta para dar as clases, na que teño, pois igual, unhas 120 cancións, pero que na casa teño outras 4 ou 5 carpetas con cancións tradicionais, e a maiores 6 de todos esos grupos de música que escoito e demais, entón non podría contalas, miles de cancións. Tocas algún instrumento además da pandeireta? Algún caseiro? Sí, toco todo tipo de percusión tradicional, a sei tocar, dende o tambor e o bombo, a maiores para acompañar a voz tamén o pandeiro, a pandeira, culleres, cunchas, caseiros, son unhas culleres, un plato con uns dedais, unha tabla de lavar, un sacho con unha pedra, unha fouciña, unha tapa dunha bota, un morteiro, hai miles de instrumentos caseiros que se tocan para cantar tradicional. Cantas acompañada de algún instrumento ou a capela? Normalmente canto acompañada, pero sí que hai certas cancións que lle chaman cantos que son a capela. Cantas soa ou acompañada de máis cantareiras? Habitualmente canto con compañeiras, pero sí que é certo que para dar as clases e as clases de baile e tal, canto sola. Cantas sois cando cantades? Cantas somos? Perdón. Pois, mira, pertenezco a un grupo no que somos 9 cantareiras, pero non sempre estamos todas, entonces a veces menos, a veces incluso máis, porque nos xuntamos con outra xente, así, entonces eso. Tes un grupo determinado ou cantas acompañada de distintas persoas? Pertenezco a un grupo de cantareiras que se chama o Agrú das Pepas, pero a maiores canto a veces cos meus alumnos ou coas miñas compañeiras do grupo de baile. Perdón. O teu grupo ten nome? O Agrú das Pepas como cantareira e a Alxibeira como bailadora. Sabes cando se fundou o teu grupo? Alxibeira, a presentación da Alxibeira foi no 1988 e o Agrú das Pepas é un grupo novo, digamos, levamos 3 anos agora tocando xuntas. Estiveches en máis dun grupo? De baile non, estive perdón, estive nas escolas do Padroado e despois pasei ao grupo Alxibeira e de pandeireta estive estou agora no Agrú das Pepas e antes pertenecía a outro grupo que se chamaba As Mozas das Voltas. Desfrutas con as túas compañeiras de canto? Sí, moito, moitísimo. Gústame moito cantar con elas. Ademais, seguramente, como cantareiras, sexan mellor que a min. Tiveches alguna mala relación con algunha compañeira? Non, nunca. Cantas veces vos reunides? Pois, normalmente unha vez a semana, tanto no grupo de baile como no grupo de cantareiras. Nas actuacións tes moito público? Sí,
Depende de que actuación, algunhas son máis grandes, outras máis pequenas, pero normalmente sí hai moito público. Como ides vestidas cando cantades? Sempre ides co traxe tradicional? Non sempre, dependendo do evento. A veces, bueno, se é unha actuación máis informal, igual unha foliada ou algo pequeno, así que nos chamen para facer calquera cousa pequena, normalmente vamos vestidas normal e igual levamos algún complemento, pois como hoxe que traigo un pano, uns pendientes ou algo. E o resto de actuacións, cando é algo máis formal, sí que vamos vestidas con traxe. Canto custa aproximadamente un traxe de cantareira? Pois mira, son caros, pero pois un traxe normal pode costar uns 1000 euros ou por aí, e para o máis caro que eu coñecín foron 5800 euros. E algún que non sei ni canto costa, porque vas mercando así cousas de ano tras ano, así vas mercando cousas e non sabes o que custa realmente. Como se chaman as partes do traxe de cantareira? Pois hai moitísimas e dependendo do traxe que uses, pois hai unhas ou outras. Hai o que lle chaman o traxe de montaña ou de cotío, que é un traxe así con... era o que usaban para traballar. Perdón. E ese, pois nada, levaban unha saia, por debaixo levaban os refaixos, saias de liño ou de estopa, por enriba levaban un mandil ou unha raxeta, e sempre, bueno, a roupa interior, que levaban unha camisa, unha enagua, e tamén levaban un xustillo, que é como un chaleco así que apreta para estar quentiñas e protegidas a hora de traballar, e por riba levaban normalmente unhos panos así floreados como este que traigo, e despois temos os traxes de gala, que aí pois hai moitísimas variantes, pero normalmente son saias e despois se cubren con mandiles ou mantelos, que é un mandil máis grande, e todo con bordados e azabache, e despois por riba poden levar pois tamén unhos panos de seda ou unhos xustillos decorados tamén con azabache, chaquetillas, que son como unhas chaquetas así coas mangas moi abombadas. Hai moitas cousas, e na cabeza sempre iba cuberta tamén, e para protexer do sol ou para protexer do frío, e na cabeza levaban sempre panos ou unha cousa que se chama cofia, que é así blanco como con tela, porque me entendades, como con tela de cortina así e tal, e tamén levaban sombreiros a veces. Hai alguén que dirixa o grupo ou os poñedes de acordo? No grupo de cantareiras, agora no Grú das Pepas, cada unha temos como unha función, pero non dirixe alguén, porque somos xente que levamos moito tempo xa no mundo de folclore, nos xuntamos, entonces cada unha de nós como que sabe máis cancións dunha zona, ou sabe mellor tocar a pandeireta, ou controla de algún instrumento, entonces a persona que consideramos que é a que mellor fai esa cousa, pois facémoslle caso sempre. Cal é a persoa máis nova do grupo? Pois no de pandereteira, no Grú das Pepas, é a Andrea, que creo que ten 27 anos, e en Alxibeira, que é no grupo que eu bailo e tamén teñen cantareiras, pois está ahora mismo, creo que Isabela, que ten 15. E a máis bella? A máis bella, pois creo que non sei a idade, porque a veces as persoas cando chegan a certa idade non queren decir os seus anos, entón pode ter 65 ou así. Cantades a vez que bailades? Non é habitual, eu fago porque como tamén son profe de baile, a veces para ensinar os bailes teño que cantar e bailar e tocar ao mesmo tempo, pero non é habitual. O habitual é que unhas persoas canten e outras persoas bailen. Cantades cancións feitas por vos ou por outras persoas? As cancións tradicionais que usamos pois son pezas que lle chaman recollidas, que eso significa que hai
bueno, xente que iba ás aldeas e lle preguntaba a xente maior que era o que facían eles cando eran pequenos ou o que facían as súas aboas, os seus avós. Entón, o que se fai, hai unhas grabacións e o que facemos é mirar esas grabacións e intentar respetar as letras que as señoras dese lugar usaban. Entón, serán inventadas normalmente nesas aldeas e nós o que facemos é reproducir o que elas cantaban. Cal é a cantiga que máis cantades? Pois depende un pouco do ano, incluso da festa que sexa, porque igual se é unha festa específica de, eu que sei, pois as follas ou o magosto ou algo, cantas sempre intentas cantar unha canción que fale desa festa, pero bueno, no grupo no Gru das Pepas cantamos moito a Xota e a Muñeira de Liñares, porque é así moi movida e é a que sempre usamos como para cerrar a nosa actuación. Entón, probablemente aí sexa a que máis cantamos. Canto duran as actuacións? Pois depende do que... Cando son actuacións onde hai máis grupos, normalmente se suelen durar 20 minutos, media hora, pero se é un grupo solo, se estamos nos solos, pois será unha hora, hora e cuarto, máis ou menos. Mais, para cantar é complicado porque cansas a voz, entonces acabas non cantando tan ben ao final. Cal é o baile tradicional máis popular? Máis popular, bueno, o máis popular é a muñeira, que seguro que todos coñecedes. A muñeira é o baile típico por naturaleza de Galicia. O resto de bailes que bailamos no baile tradicional, inda que xa levamos moitos anos facendo, son bailes que se viñeron introducidos a Galicia a través da emigración. Por exemplo, a xota, que levamos moitísimos anos, a xota é castellana. Entón había moita xente que iba a traballar a Castilla e cando volvía, pois aprendía ali esas melodías, esas cantigas, esos bailes, e entón empezaron a introducir aquí tamén nas aldeas. E os agarrados, moitos deles son da emigración a Europa, Alemania, ademais, pois o vals, o chotis, a polca, a mazurca, veñen aí desa emigración. E despois hai outros agarrados, como pode ser a rumba, que é casi un ritmo así máis latino e tal, que chegou a Galicia a través da emigración a América, Argentina, Cuba e por aí. E cal é o teu baile tradicional favorito? Pois aí teño discrepancia, porque sí que a muñeira podría ser a favorita, porque é como o que sinto máis autóctono, digamos, pero é máis alegre, así, máis brincada, máis saltada, pero despois cando bailamos xota, a xota ten como cousas máis elaboradas, máis difíciles técnicamente, e entonces como xa levo moitos anos bailando, pois que sexa máis difícil, pois tamén o agradezo como bailadora. Cal é o baile que che resulta máis difícil? A jota. Xa non me resulta difícil porque levo tantos anos bailando que teño moita facilidade para bailar, pero sí que reconozco que técnicamente é máis difícil porque hai moitísimas maneiras de bailar xota. Levades algún peiteado en especial? Sí, normalmente as mozas pois van así como veño hoxe engominadas, con raya ao medio, habitualmente. Antiguamente levaban sempre o pelo largo, sempre, porque non había perruqueiras, non tiñan tempo, tiñan que traballar, entón, co pelo longo así, levaban o trenzado para que non se enredara, que non lles molestara para traballar. Entonces nós cando actuamos intentamos representar eso, entón sempre levamos o pelo amarrado, normalmente nunha trenza ou dúas trenzas que se xuntan en unha, ou senón un moño tamén a veces, que fas a trenza e enroscas a trenza ao redor para facer un moño. Cantades máis no rural ou na cidade? Bueno, nós como somos de Narón cantamos máis en Narón e aos redores, pero o canto tradicional en general eu creo que está máis popularizado no rural que na cidade.
Cantastes fora de Galicia? Sí, bueno, o grupo Alxibeira bueno, eu bailo, pero tamén a veces canto, sobre todo así estando de festa, pois viaxamos moito polo mundo, eu estiven en moitísimos países xa facendo actuacións. Podría decirvos pois Italia, Francia, Portugal, República Checa, Polonia, Alemania, Grecia, e despois cruzamos o Atlántico varias veces e fomos a Chile, a Brasil, a Cuba, a Argentina, a Uruguai, estiven en todos esos países. Levo viaxando con Alxibeira dende o ano 98 e cada ano facemos unha ou dúas viaxes así polo mundo. Por exemplo, este último verano estivemos facendo unha gira en Argentina de 17 días por todos os teatros de Buenos Aires. Cal foi o lugar onde máis lonxe cantaches? Pois creo que en Chile, que foron casi 14 horas de avión dende Madrid e despois outras 2 horas para chegar á cidade en onde actuábamos. E, bueno, he coñecido aquela zona polo deserto de Atacama, que está ali ao lado, a cidade chamase Calama, e fomos a un festival ali hai uns anos, no 2009 creo, e creo que foi o sitio máis lonxe onde cantei. Cantas actuacións fixeches? Pois non sabría decir, pero pois levo dende os 3 anos facendo baile e canto e pois eso, podes calcular unha media de unhas 15 actuacións no ano, máis ou menos, porque sempre hai algunha actuación eso, polas Folla, polo Magosto, que si no Nadal, que si os cantos de Reis ou así. Despois, agora no mes de maio, normalmente temos sempre os maios, as letras galegas, algunha actuación máis os fin de cursos, o Festival Internacional de Folclore e despois as actuacións que facemos en verano de intercambio con outros grupos ou por aí nos países que xa vos dixen. Entón, máis ou menos unhas 15 actuacións ao ano e levo 36 anos nesto, así que un montón. Actúas moi a miúdo? Pois sí, como xa vos dixen, sobre todo cando se xuntan máis as actuacións son agora nestes meses de maio, xunio, xullo, que temos, pois mira, agora empezamos este fin de semana pasado con unha actuación que foron as cantareiras de Alxibeira a cantar a Cerqueda, unha foliada, e agora xa teño actuacións, unha ou dúas actuacións todos os fin de semanas hasta mediados de xunio sin parar ningún fin de semana. Estás moi nerviosa antes de actuar? Non, porque estou acostumada, xa levo moitos anos, entonces é algo que xa fago casi sin ter que pensar. Sí que hai actuacións que teñen como un pouco máis de responsabilidade ou tal, pois, por exemplo, cando estás en un festival grande con grupos de outros países e levas ti a túa cultura a ese país, entón sempre queres que todo saia ben, para que coñezan ben o que facemos e demais. Entón, hai actuacións como que eso, tes aí o nerviosismo previo, non? Sempre queres que salga ben, pero en estas ocasiones incluso mellor. E despois hai outras actuacións que xa faz como por rutina e que é algo pois como de andar por casa, digamos. Por exemplo, pois o fin de curso das escolas do padroado, pois é algo que non me supón ningún nerviosismo, porque é algo que facemos xa todos os anos como rutina, entón xa estás como máis cómoda. Algúna vez cantaches nun programa de televisión? Sí, fun a Luar. Como fixeches na pandemia para seguir cantando? Pois na pandemia, bueno, como tamén traballo disto, pois o que facía era todos os días les mandaba un vídeo aos meus alumnos a cada clase que lle dou e eso, facíamos vídeos e lles mandaba exercicios para facer na casa e ademais, pois bueno, algunha videochamada e demais, e intentábamos cantar, e ainda que era dificilísimo cantar a un tempo, porque polo retraso das redes de internet e tal, pero e despois, pois bueno, eso, miña nai tamén é cantareira, entonces cantábamos na casa,
e incluso, bueno, na pandemia toquei o acordeón, que era algo que non facía dende a tempo, e collí un acordeón e intentaba cantar co acordeón tamén, e así. Eso, mandando exercicios e cantando, e despois que paso todo o día cantando, é algo habitual en min. É o teu traballo ou a túa afición? Pois as dúas cousas. É a miña afición dende que era pequena, pero dende o ano 2007 traballo dando clases, tanto de pandeireta como de baile. Bueno, canto, pandeireta e baile. Cal é o lugar onde máis che gusta cantar? Na ducha e no coche, é onde máis presta, porque estás solo e desfogas aí soltando todo o teu potencial e onde máis presta cantar. Algunha vez tiveches unha lesión nas cordas vogais? Non, unha lesión grave non, si que afonías, de feito, hoxe veño un pouco ronca de vir da foliada do sábado, pero nada grave, pero si moitas afonías e moita tal, non tanto por cantar en sí, sino por cantar durante moito tempo, porque como dou tantas clases a semana, igual estou cantando 20 horas a semana dando clase, entonces por eso as afonías, algunha dor de garganta e tal, pero nada grave. Que é o máis complicado de ser cantareira? Que é o máis complicado? Pois posiblemente ter que cuidar a voz, e o mellor pois estás con moita calor e non podes tomar bebidas frías, nin o mellor che apetece tomar un xeado e non deberías, e sempre pendente de levar un pano, de non estar debaixo de airas acondicionados, de non sei que, é o máis complicado, cuidar a voz. E que é o mellor de ser cantareira? A compañía, sempre. O mellor é xuntarte con xente que che conocer xente, intentar cantar con xente, e despois que todas as persoas coas que canto ao final tamén son as miñas amigas, entón o mellor é estar con elas, estar de festa con elas, porque ao final se vamos a unha foliada, pois sempre hai máis grupos que cantan, coñeces xente, non sei que, entón o mellor é coñecer xente e cantar con xente que son os teus amigos. Credes que as novas generaciones aprecian o vosso traballo? Creo que en xeral non, e é unha pena que non se apreza. De feito, moitos dos nenos e nenas que veñen á clase de pandeireta sempre me din: e ti de que traballas? E eu lles digo: eu sou profe de pandeireta, xa, pero de que traballas? A xente non é consciente de que incluso podes vivir desto. E pois mira, ainda que agora se está facendo un traballo importante e en moitos coles están falando deso, das cantareiras e demais, pois creo que queda moito camiño por andar, que últimamente o estamos facendo en xeral ben en todos lados e se nos está un pouco recoñecendo, pero creo que queda moito camiño aínda por facer. De ser algún ídolo? Algún ídolo? Teño varios, pero, bueno, no mundo das cantareiras admiro mogollón a Chisco Feijóo, que é un cantante de música tradicional, que ademais é o meu amigo, a Quique Peón, que en este momento é o director do grupo donde bailo, pero, bueno, sabe moitísimo e cantan xenial, calquera dos dous. E despois, pois, mira, a nivel pop, que tamén me gusta moito a música, tal, pois teño especial así por Mónica Naranjo, que non sei se a coñecedes, e tamén por Laura Pausini, que cantaba moito as súas cancións na adolescencia, entón teño aí un rollo con elas. Tes algún disco? Disco grabado meu? Non, ningún, pero discos de escoitar música moitísimos. Se tes fillas, gustaríache que foran cantareiras? Sí, gustaríame. De feito, bueno, non é exactamente a miña filla, é a filla da miña parella, e ela é cantareira, tamén vai a clase de canto e máis baila tamén, e gustame moito que sigan por aí, tanto ela como o seu irmán,
tamén son bailadores e pandereteiros. Canto tempo levas ensinando? Pois dou clases dende o ano 2007, pero antes xa cando estábamos nas escolas e eu pertenecía pois igual xa ao grupo das maiores, cando tiñamos así 12 anos ou así, pois ensinábamos tamén xa a cantar algunhas cousas aos nenos pequenos, aos de 5 e por aí. Que ensinas aos teus alumnos? Que ensino? Pois ensino nas clases de baile, ensino a bailar, e nas clases de canto e pandeireta aprendemos cancións, aprendemos os diferentes ritmos, distintos instrumentos, dependendo das idades e do nivel da clase, pois vas introducindo uns instrumentos ou outros, porque algúns son máis fáciles ou máis difíciles de tocar. Que idade teñen os teus alumnos? Perdón? Que idade teñen os teus alumnos? Que idade? Pois os máis peques que teñen 3 anos, que van a unha actividade que se chama o Recuncho dos Pequechos, que é unha actividade adicada única e exclusivamente para nenos de 3 e 4 anos, que engloba un pouco todo o que é a cultura tradicional. E as máis maiores, pois, que sepa a idade que teñen, teño unha alumna de 85 anos, creo que debe ser a maior, porque algunhas non me din a súa idade, pero por aí 85 debe ser a maior e o máis peque ten 3. Os teus alumnos poden cantar as mesmas cancións que a ti? Sí, igual aos peques lles costa facer algunha melodía e a xente maior tamén, porque xa teñen cascada a voz e que levan moitos anos falando e cantando, entonces, pero sí, penso que calquera persona pode facer calquera canción. Algúnas temos máis facilidade que outras, pero sí, poden reproducir calquera melodía. Gustache a música moderna? Sí, a min gustame toda a música. Me dá igual dende música clásica, pop, rock, tradicional. O que sí que teño un pouco de co reggaetón, que aínda que me gusta o ritmo, non me gustan as letras habitualmente desas cancións, porque, bueno, tratan temas e falan, normalmente son machistas e demais, entonces non estou de acordo coas letras, aínda que o ritmo sí me gusta, porque tamén me gusta moito bailar. Fas baile moderno? Non fago baile moderno, sí que fun a unha clase un ano de baile moderno e despois fixen algunha de zumba, así que tamén pode ser baile, pero non fago, me gustaría, pero non teño tempo facer outro tipo de danzas, baile moderno, incluso clásico, hip hop, calquera, me gusta todo o baile. Estás orgullosa de ser cantareira? Sí, estou orgullosa de ser cantareira, estou moi orgullosa de ser profe, poder ensinar e que isto non morra, que siga adiante e que moita xente coñeza o que facemos. Entón, sí, para min é un orgullo ser cantareira, ser bailadora e transmitir isto para que non se perda. Que prefires, a música moderna ou a tradicional? A tradicional. Prefiro a música tradicional, pero sí que escoito moitísima música moderna tamén. Que fas no teu tempo libre? Pois no tempo fago o mismo que no traballo, porque como é a parte do meu traballo e o meu hobby, pois sempre fago actividades relacionadas con isto, pois concertos, vou a foliadas e escoito música. Cando leo libros moitos son de xente relacionada co tradicional e casi todo está relacionado con isto, aínda que fago outras moitas cousas tamén, pero bueno. Pódese vivir de cantareira? É moi difícil porque, como decíamos antes, pois non está aínda moi recoñecido. Eu creo que son unha persona afortunada porque son das poucas persoas que traballa e vive desto, inda que solo dou clases entre, bueno, pois como curso escolar máis ou menos, non? Entre setembro e xuño. No verán tamén
adícome un pouco a isto porque, bueno, temos un campamento ali no Padrón de Cultura que parte do campamento ten unha parte de tradicional tamén, non? De aprender instrumentos e cousas, e ademais organizamos un festival internacional de folclore ali en Narón que veñen grupos de fora. E entonces, bueno, pues no mes de xullo me dedico única e exclusivamente ao festival. Entonces, é difícil vivir desto, hai moita xente, hai algunha xente que o fai, pero somos poucos os afortunados e afortunadas. E agora a pregunta que lle facemos a todos os nosos invitados. Gustan os suplementos de Padrón? Sí, gustan moitísimo os pementos de Padrón, porque ademais son fanática do picante, entonces, se pican, mellor. Unha vez, así, como anécdota, unha vez fomos a comer, bueno, a un restaurante, o meu pai, miña nai e máis eu, e pedimos pulpo, pedimos pementos de Padrón e patacas bravas. E dixo o camarero, pero todo pica. Eu, xa. E aquí non houve ninguén que conseguira acabarse as patacas bravas polo picante e os pementos de Padrón que mercamos suelen picar moitísimo. E, pois, estupendo. E picaban, que meu pai tamén lle gustaba o picante e non foi capaz de comelos e acabei comendo eu a fonte aquela de pementos de Padrón sola. Moitas grazas por vir, Zaira. Esperemos que pasaras un bo rato connosco. Ata aquí o noso episodio. Moitas grazas por escoitarnos. Nada, moitas grazas a vos e cando queirades. Agora, por último, imos entregar un agasallo que sempre entregamos a todos os invitados que viran ao noso colexio. Moitas grazas, que bonito. Bueno, vou vos a cantar unha canción que é unha rumba, bueno, de donde chamanlle danza, rumba, vale? Que me pediu, bueno, Sonia, máis outra profe vosa que se chama Ceci, que ela veu a clase e aprendeu esta canción hai moitos anos. E entón creo que é unha peza así faciliña, que a ver se aprendedes todos e todas e a cantades todos xuntos en algún momento. Entón, bueno, nada, eso, canto, non sei se vou a seguir a orden que ten na letra escrita Ceci, porque vou a cantar así como me veñan as coplas á cabeza, e nada, o que sí, o estribillo é moi faciliño, igual podedes cantar comigo cando chegue a parte do estribillo, vale, que solo hai que decir larai lai la, lara lara lai la, larai lai la, lara lara lai la, larai lai la, lara lara lai la, larai lai la, larai lai la. Queredes probar unha vez antes de empezar? Sí? A ver, estamos? Preparadas? Listos? Xa. Larai lai la, lara lara lai la, larai lai la, lara lara lai la, larai lai la, lara lara lai la, larai lai la, larai lai la. Arrasades. Bueno, pues ahora vai. Veña. Al otro lado del río dicen que cayó mi amante, yo no le tengo la culpa, si cayó que se levante, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la la. O chegaren a Coruña, o primeiro que se ve son as mozas na ventana e as camas en facer. La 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 la, la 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 la la. Sei cantar e sei bailar e sei tocar a pandeireta, o que se case comigo leva música completa. La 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 la. Unha vella dixo a outra polo furado da porta, ti goberna a túa vida que a miña nada che importa. La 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 la, la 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 la.
chiculateira, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Vou cantar outra, porque trouxen aquí para que vexades que se pode tocar con calquera cousa que temos pola casa. Bueno, estos son as culleres de alpaca, que son antiguas, e estas merqueinas en Argentina, este verán, nun mercado que había ali de antigüedades, e merqueinas alá. E nada, se collen así, metedes un dedo no medio, e poñedelas así Q contra Q, vale? E normalmente tocamos así contra a perna e contra a man, vale? O que facemos na pandeireta, golpeando aquí diante nos dedos así, cando tocamos facemos isto, non? E o que facemos na pandeireta diante, nas culleres sería tocar na perna, e o que facemos atrás sería tocar na man, vale? E sonaría algo así, se toco J sonaría algo así. Isto con muñeira, pois... Bueno, desde aí non o vedes, pero sería algo así, vale? E podes facer así. Bueno, todos vos canto un cachiño aquí, vale? Digna del querer, mala de olvidar, a poquito a poco te vengo quedar, te vengo quedar, te vengo quedar. Digna del querer, mala de olvidar. Na miña ventana teño regalo que ninguén ten, e a todas horas do día vexo a quen eu quero ben, vexo a quen eu quero ben, ai la la la, ai la la la. Eso sería unha jota, e unha muñeira podría ser así. Todito te lo consiento, menos faltarla a mi madre, que una madre no se encuentra y a ti te encontré en la calle. Olero, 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 ole, olero, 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 ole. Vou vos dar a despedida, non vos la quixera dar, axúdame os rapaciños, xa me cansei de tocar. Olero, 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 ole, olero, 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 ole.